Ola a todos e todas. Hoxe teño o prazer de presentar este programa feito polos alumnos e alumnas de primeiro da ESO sobre as ONGs. A partir da información que foron recompilando, elaboraron este magnífico documental no que se inclúen algunhas das ONGs que actúan por todo o mundo e as actuacións que están a realizar encamiñadas ao desenvolvemento de colectivos excluídos ou en risco de exclusión, así como a países ou comunidades necesitados de axuda. Espero que vos guste e que descubrades algunha que outra característica de como traballan estas ONGs. Grazas por facerme partícipe do vosso traballo. Xa sabedes que sempre estou disposto a colaborar con vos. E apertas a todo o colectivo de Monfero Solidario, que sei que seguides sendo tan participativos e colaborativos como sempre. Ata pronto! Ola, somos a Iria Eldara e estamos aquí para explicarvos un pouco de Save the Children. Save the Children traballa axudando os nenos máis desfavorecidos. É unha ONG que loita polos dereitos dos nenos, a defensa activa dos seus intereses, especialmente dos máis desfavorecidos do mundo. Save the Children traballa desde 1919. Actualmente está en España, pero o seu fundador estableceu en Londres. Traballan en países en emerxencia, en vías de desenvolvemento e nas plataformas internacionais. Save the Children é unha ONG sen ánimo de lucro, plural e independente, dende o punto de vista político ou religioso. Agora vamos contar algunhas curiosidades sobre esta ONG. Contan con organizacións en 29 países e están presentes en máis de 120 con programas de axuda. Fan unha carreira que se chama Kilómetros de Solidaridade para recadar fondos para os nenos en países con problemas. Ola, son Sara e vou falar da ONG de Manos Unidas. Manos Unidas axuda a promoción e o desenvolvemento do terceiro mundo. Traballa na sensibilización da poboación española, o apoio e financiamento de proxectos humanitarios nos países do sur. Leva funcionando desde 1971 hasta os nosos días. A súa sede principal é en Madrid, España. Traballa en África, América, Asia e Oceanía. Algunhas das súas características é que o seu voluntariado é unha das súas grandes fortalezas. Involucra as familias para que colaboren coa causa. Ten tenda online e un sistema para apadriñar nenos. Por último, decir que Manos Unidas é unha asociación de voluntarios católica e seglar. E no ano 2010 recibeu un premio Príncipe de Asturias da Concordia. Ola, somos Borja, David e Cito e vamos vos dar moita información sobre a Cruz Vermella. A Cruz Vermella é un movimento humanitario mundial. Colabora en estados e povos na súa labor humanitaria. Traballan para que ninguén se sienta excluído da sociedade e tamén en crises dentro dos seus países. Leva funcionando desde 1863. A súa sede principal está en Ginebra e traballa en todo o mundo. Dedícanse únicamente aos individuos e proporcionan os sufrimentos, remediando as súas necesidades e dando prioridade aos máis urxentes. Entre as súas funcións está a promoción aos principios fundamentais e valores humanitarios, intervención en casos de desastre, mellora dos servizos de saúde e as comunidades, etc. Entre as súas curiosidades, o signo distinto da Cruz Vermella é unha cruz greca, de cor vermello, sobre tres fondo branco. Todos os países adotaron este símbolo agás persa, cuxo emblema é a media lúa vermella. E agora vamos falar de outra ONG chamada UNICEF.
Ola, son David e eu e vamos falar de UNICEF. O Fondo das Nacións Unidas para a Infancia, ou UNICEF, é un programa de organización das Nacións Unidas con base en Nova York e que provee axuda humanitaria a nenos e nais en países en desenvolvemento. Originalmente foi creado en 1946 para axudar aos nenos de Europa despois da Segunda Guerra Mundial. En 1953, UNICEF converteuse en un organismo permanente dentro do sistema das Nacións Unidas, encargado de axudar aos nenos e protexer os seus dereitos. UNICEF traballa en máis de 190 países e territorios a través de diferentes programas. A base sobre a que guía o seu traballo é a Convención sobre os Dereitos do Neno. A súa labor está concentrada en 5 esferas de traballo. Estas 5 esferas son: 1. Supervivencia e desenvolvemento infantil. 2. Educación e igualdade de xénero. 3. A infancia e o SIDA. 4. Protección infantil. 5. Promoción de políticas e alianzas. Outra das labores principais de UNICEF é de actuar en situacións de emerxencia, co obxectivo de salvar vidas, aliviar o sufrimento e protexer os dereitos dos nenos e nenas, para o cal realiza campañas de adquisición de suministros que serán destinadas tanto aos programas de desenvolvemento como ás actuacións en situacións de emergencia. Por último, dicir que UNICEF está financiada na súa totalidade por as contribucións de individuos, empresas, fundacións e gobernos. E tamén recordarlles que no ano 1965 otorgouse o Premio Nobel da Paz e en 2006 o Premio Príncipe de Asturias á Concordia. Ola, somos Raúl e Sergio e vamos presentar a Cociña Económica de Ferrol. A Cociña Económica de Ferrol traballa de comer todos os días a xente que non ten recursos. Fundouse en 1891 e desde que segue funcionando. Hai sedes por toda España. Nós desde o colexio colaboramos coa Cociña Económica de Ferrol facendo a operación Guilo e Navarro. A Cociña Económica de Ferrol traballa dando á xente de Ferrol e da comarca que non ten recursos. A Cociña Económica proporciona xantar diario completo, merenda e ceia. Isto faise tanto no seu comedor como tamén aqueles que queren levar para a súa casa. Reciben moitos dozos da xente. Tamén fan eventos para recaudar dinheiro, como a Dor para Todos, o torneo de padres solidarios. Ola, o meu nome é Laura e vou falar sobre a ONG que elexín, Médicos Sen Fronteiras. MSF son as siglas polas que se coñece en todo o mundo a Médicos Sen Fronteiras. É unha organización médico-humanitaria internacional que asiste a poboacións en situación precarias e vítimas de conflitos armados. Leva en funcionamento desde 1971. A súa sede principal está en París e en España atópanse en Barcelona. Traballan por todo o mundo, sobre todo en países en conflito ou problemas de desenvolvemento. Monferos Sen Fronteiras tuvo un papel moi importante nos países no que había ébola. En 1971, un pequeno grupo de médicos e periodistas fundou Médicos Sen Fronteiras en París. Hoxe contan con cerca de 22.000 profesionais no terreo e o apoio de máis de 3,8 millóns de socios e colaboradores nos 5 continentes. Como curiosidades, podemos dicir que coa campaña Pastillas contra a dor allea, que consiste en vender pequeñas caixinhas como estas,
con caramelos en lugar de menciñas por un prezo simbólico, recadaron moito diñeiro, e ese diñeiro foi destinado para os pacientes de sida en Zimbabue e para os do Chagas en Bolivia. Tamén foi galardoada co Premio Nobel da Paz en 1999 por ser pioneira do traballo humanitario. E agora deixo vos cos meus compañeros que vos van a presentar outras ONGs. Ola, chamome Sara e o traballo que me tocou foi sobre Cáritas. Cáritas loita contra a pobreza, exclusión, intolerancia e discriminación. Traballa na acollida, atención primaria e atención na base. Leva funcionando un montón de tempo, dende 1867. A súa sede principal está en Alemania. En España tamén hai, está en Madrid. Traballa en Europa, Asia, África, América e Oceanía. A maioría da xente que traballa en Cáritas é voluntaria. É unha ONG vinculada á Igrexa. Os voluntarios que traballan con Cáritas poden realizar a súa labor da maneira simple acudindo a centros locais de Cáritas ou acudindo á parroquia máis cercana. Últimamente, coa crisis, a xente acude a Cáritas para poder axudala máis. Ola, son Roberto. E o nome da miña ONG é Entre Culturas. Entre Culturas defende o acceso á educación de todos como medio de cambio social, xustiza e diálogo entre culturas. Promove a educación das poboacións máis desfavorecidas. A súa sede principal é en Madrid. Esta organización foi creada en 1985. Traballa en proxectos de desenvolvemento en canto a educación nos países menos desenvolvidos. Entre Culturas apoia iniciativas que promoven a educación dos máis desfavorecidos e que van dende a construción de aulas e formación de docentes ata a posta en marcha de apoio alimenticio. Traballa tamén involucrando e concienciando aos máis xóvenes. Crearon unha rede solidaria xóvenes, da que formamos parte no noso cole. É unha ONG promovida polos xesuítas. Agora vamos a falar sobre a Amnistía Internacional. O seu campo de acción é xudicial, civil, ético e defensor dos dereitos humanos, como seres libres que gocen dos dereitos recoñecidos na Declaración Universal dos Dereitos Humanos. A súa sede principal está en Londres e leva traballando desde 1961 en todo o mundo. Agora vamos decir algunhas das súas características. Está sustentada coas doazóns voluntarias de particulares e non acepta doazóns de gobernos nin de partidos políticos. Basea a súa labor en conseguir o obxectivo e facer cumprir e respetar os dereitos humanos e outras normas internacionais. Presenta oposición ás injustizas cometidas no mundo que violan os dereitos humanos e exixe responsabilidades a gobernos, empresas, outros grupos e institucións. Traballa con obxectivos moi claros: a abolición de pena de morte, a defensa e o auxilio das persoas que buscan asilo e a axuda de impedir abusos varios. Como curiosidade, decir que xurdiu como un movemento eventual para combater a injustiza cometida co apresamento duns rapaces estudantes de Portugal durante a ditadura de Salazar. Non obstante, anos despois a súa labor ampliouse ata asentarse como unha ONG que recibirá
o recoñecemento á súa labor co Premio Nobel da Paz no ano 1977. Agora vamos falar da Fundación Vicente Ferrer. O seu campo de acción é a educación, sanidade, alimentación, discriminación, traballo e explotación infantil. Leva funcionando dende o ano 1969. A súa sede principal está en Barcelona. Traballan na India, concretamente na rexión de Anantapur. Leva traballando desde a súa fundación en diferentes proxectos para erradicar a seca, mellorar os cultivos, mellorar a saúde, valorar o papel da muller. Todo isto leva a cabo a través de talleres e proxectos. A través dos proxectos intentan mellorar as condicións de vida do poboado onde actúan. Esta ONG foi iniciativa dun home, Vicente Ferrer, que é o que lle dá nome. Ten un programa chamado School to School. Trátase de facer un intercambio de tradicións e culturas entre escolas españolas e unha escola de Anantapur, India. No noso colexio levamos desde 2009 traballando con ese proxecto School to School. Leva en funcionamento desde 1863. Traballan en todo o mundo. Pero su sede principal está en Ginebra. Curiosamente traballa tamén Que están cheas de menciñas, de caramelos en vez de menciñas, chamada pastillas contra a dor a ella, que consiste en... Hola, somos Zaira e Eldara e estamos aquí para explicarvos un pouco de... A ONG de Save the Children. Campo de acción. Save the Children traballa axudando aos nenos desfavorecidos. Eldara, si está mal desde el principio. A defensa activa... ¿Qué? No puedo decir, el campo de acción, estoy grabando. ¿Estás grabando? Hola, somos Zaira e Eldara. Save the Children. Agora vamos contar algunhas curiosidades sobre esta ONG. Hola, son Cito eu e vamos falar de UNICEF. O Fondo das Naciones Unidas de UNICEF para a infancia Área e atención na base. A organización local de Cáritas naceu nunha cidade alemana de Fribourg. Últimamente coa crise Cáritas... Hola, son Sara e vou falar da ONG Manos Unidas. Manos Unidas axuda a promoción o desenvolvemento do terceiro mundo. Traballa na sensibilización da poboación española. Tempo de funcionamento. Dios! Números de servicios de saúde nas comunidades, etc. Sí. Ahora os nosos compañeiros faran sobre outras ONGs. É que son moi grandes. Esto es todo, amigos.